Son los padres de la plataforma ProCap de Ourense. Llevan meses reclamando un centro en Ourense para sus hijos, que tienen diversidad funcional. Y tras haber conseguido el compromiso de la Xunta, ahora, una vez conocidos los detalles del proyecto presentado por los técnicos, se sienten engañados. Dicen que el conselleiro no ha tomado en serio sus consideraciones. Sentímonos engañados, claro que sí. Os técnicos saben perfectamente o que pedimos. Preguntáronos un montón de veces as características dos rapaces. Entón, isto é unha deixadez. O conselleiro dixo que había feito os deberes, e eu sinto moito, pero non ten un aprobado. Lo que más les indigna es que los propios técnicos conocían los detalles de lo que la plataforma pide, que va mucho más allá de un centro ocupacional. Porque un centro ocupacional con vistas a insertar os nenos na vida laboral precisamente non é para os nosos rapaces. Os nosos rapaces necesitan terapias. Que poida ter cabida unhas plazas de ocupacionales? Pois claro que sí, pode haber talleres, como hai en Sarria ou como hai en Coruña, que poden ter cestería, poden... A ver, sí que hai, pero a maioría dos rapaces non falan. Necesitan axuda para camiñar. Teñen cadeira de rodas, teñen cueiros. Vamos a ver, isto me parece un pouco surrealista. Que nos fagan un centro ocupacional dunha plataforma que nace no Colegio de Belle. Denuncian, además, que el número de plazas es insuficiente. Por todo ello, esta mañana presentaban por registro un escrito para mostrar su rechazo al proyecto. Pide se concedernos 30 plazas de centro de día, que son moitas, porque normalmente ocupamos máis residenciales, porque os rapaces a partir dos 21 anos, pois os pais tamén nos facemos maiores e necesitamos unha residencia, vale? Pero non tiñamos inconveniente en que foran 30 plazas sempre que as plazas residenciais foran as suficientes. Están nos dando 18 plazas residenciais nunha primeira fase. En a segunda, o edificio non dá máis que para 28. Isto non ten nada que ver cas outras provincias, é que non sei onde hai o problema para facer un CAP desde o principio en condicións.